Bos días, señora presidenta. Señor presidente, rematada a campaña autonómica en España e a campaña municipal, na que vostedes nunca falaron da sanidade pública, a semana seguinte comenzan vostedes en toda España, encabezado por vostede, todo o que é unha campaña de derribo do sistema público sanitario a nivel nacional. Levanta vostede a alarma falando de 15.000 millóns en facturas nos caixós, de pagos aplazados e incluso atreve a dicir en varias entrevistas que a sanidade pública está enferma e que vostede ten fórmulas para sacala adiante. Curiosamente, chega a conselleira, di xusto o contrario na súa intervención de onte, dicindo que a sanidade pública galega é maravillosa e que está absolutamente saneada e non debe nada. Permítame que lle diga a realidade da sanidade pública galega desde que vostedes gobernaron e que chegaron aquí. Reciben a sanidade pública galega con unha deuda sanitaria farmacéutica hospitalaria de 89 millóns de euros que vostedes convirten en 236 millóns de euros. Incrementan a deuda farmacéutica hospitalaria en un 164%. Reciben con un pago a proveedores a 56 días e están en 272 días con perto de un 160% de incremento do plazo de pago a proveedores. Galicia encabeza no 2010 o gasto farmacéutico per cápita en toda España, sendo a única prácticamente que incrementa o gasto farmacéutico no ano 2010. E, curiosamente, permítame que faga unha especial incidencia, no catálogo, famoso catálogo galego de medicamentos, na que a conselleira intenta confundir a opinión pública galega e a esta Cámara dicindo que aforra 42 millóns de euros, gracias ao catálogo galego de medicamentos. Pois mire, é certo que aforra 42 millóns de euros. O que vostede non di é que Andalucía no mesmo período forra 84, Cataluña forra 71 e Valencia forra 67. E máis, yo digo con rotundidade, todas as comunidades autónomas españolas aforran no mesmo período de media o 12% de gasto farmacéutico e Galicia aforra o 12% de gasto farmacéutico, pero ca particularidade de que ningunha ten catálogo propio e vostedes reducen os medicamentos aos galegos en 427 prestacións farmacéuticas. A pregunta é, se todas reducen os 12% sin catálogo, como vostedes só reduce o 12%? Están engañando os ciudadanos deste país. Lle daremos os datos a todos os medios de comunicación para demostrar unha cousa, señor Feijóo, que está moi clara. Vostedes, desde o Partido Popular, tomaron unha decisión. Desmantelar o sistema de saúde público. Esconderse detrás das dificultades económicas, dicir unha cousa en Madrid e outra en Galicia, e sentar as bases para o que ayer anunciou a conselleira, remato, señora presidente. Sí, remate, ayer a señora conselleira anunciou que hai 8 prioridades médicas. O que non dixo é que todo o resto deixa de ser prioridade médica para pasar a agochar un recorte en prestacións sanitarias que veremos nos próximos meses. Nada máis e moitas gracias. Señor Feijóo, no 2005, cando chegamos ao goberno, donde había nos caixós 385 millóns de euros de facturas sin reconocer, era no goberno que vostede era vicepresidente e Fraga presidente. Vostedes, hubo que pagalos en aquel mesmo intre. Mire, vostede pode contar o que queira, porque nos teñen acostumbrado a unha cousa, señor Feijóo, vostede e a conselleira, a engañar a este Parlamento. Vostede di que non debe nada, pero é que vostede nega todos os organismos que están dicindo o que debe. E dinlle que debe solo en deuda farmacéutica hospitalaria cerca de 300 millóns de euros. O resto son contos seus e da conselleira, como é capaz de dicirlle a todo este país que aforra 42 millóns de euros por o catálogo de medicamentos cando sabe que toda España aforrou o 12% de gasto farmacéutico exactamente igual que a Galicia,
sin restarlle medicamentos aos galegos como se podía facer. A realidade de Galicia, lle digo moi fácil, sei que están en eso. Conselleira, o sabemos todo. Sabemos que van a recortar as prestacións, porque o dixo ayer, todo o que non teña unha desas 8 prestacións, que se prepare para esperar. Sí, cando falan vostedes de algo prioritario, catálogo de medicamentos prioritario, é para sacar algo, o non prioritario. E vostede en prestacións prioritarias é para retirar o non prioritario. Xo fixeron nas listas de espera, falando de listas de espera, prioridade 1 e ocultando todo o resto. Mire, a realidade con vostede de conselleira é que, e vostede de presidente, 420.000 galegos, 420.000 galegas e galegos están en listas de espera. Récord histórico. Máis camas pechadas que nunca. Máis recorte de medicamentos que nunca. E o curioso, peor dato económico que nunca. Encabezan vostedes, señor, tengo dudoso honor, señor presidente, de que quere encabezar vostede desde Galicia a ruptura, o desmantelamento do sistema público. Eu lle digo desde aquí a ese mensaxe que manda vostede. Non é posible desmantelar o sistema sanitario público. E se quere un pacto co Partido Socialista de Galicia, lle ofrezco desde aquí, ahora mesmo, un pacto para ter unha sanidade pública, universal e gratuita. E do resto non nos interesa absolutamente nada de todo o que están facendo vostedes. Nada máis e moitas gracias.